Xornada laboral. Xornada laboral rematada e comezamos o día non laboral dando un paseguiño, porque xa que amainou o calor. Fai unha temperatura agradable a estas horas. Vamos a aproveitar para dar o paseguiño xa. Teño o querido esperándome xa abaixo, que son un pouco de enredar. Tamén pode ser que me enrede e gravar vídeos, Todo será por facer un vlog de calidade. Así que, paseíño. Ai, e logo continuamos que a tarde. Onde estás? Ah. Hola, hola, hola. Como de momento non hai moita xente que me vexa, non me facedes preguntas, xa fago preguntas e respondo, por se acaso lle interesa a alguén. Igual te preguntas por que fago deporte na casa en lugar de facelo nun gimnasio. Eu iba ao gimnasio, e logo chegou a pandemia, e non nos deixaron ir, e empecé a comprar cousiñas para facer deporte na casa, porque entendía que deporte tiña que facer. De feito, foi cando máis deporte fixen. E para ter un pouco ordenado, inda que, bueno, nós somos dous na casa, entón tampouco necesitábamos esta habitación como tal, pero como para ter ordenado, compramos este armario de Ikea. E fai pouquiño comprei esta movidiña para ordenar un poquinho mellor as cousas. Ainda así, ese oco de aí, teño que un día darlle caña. Non vai ser hoxe, claro. Entón, aí abaixo meto as mancuernas, que non sei moi ben como se di en galego, a verdade. Hostia, como pesa. Ai. E logo aquí, nesta caixiña, teño os discos, agora non vou coller o que máis pesa, teño os discos para a barra, que a veces me ves facendo deporte coa barra. E logo, se consigo cerrar isto sin que me... porque teño un pouco escarallado. A ver, aí. Non vai polo raíl, teño que un día baleiralo inteiro e poñelo ben, non sei cando vai ser. Meto o meu banquito, aí. E o step. Logo este ano, foi adquisición deste ano, comprei estas estructuras, non sei como se lle chama, a verdade. Supoño que o sabía. Porque en sentadilla ou incluso para facer pectoral podría coller máis peso coa barra. Pero claro, subila é chungo con moito peso, entón por seguridade comprei esta, así que... Agora cerro aquí. Se fora isto ben, ai... sabes? Tará, todo ordenadito. Que gusto. Quería hoxe ver unha clase da OPO, pero a páxina segue sen funcionar. Dende onte que eu detectara, dende onte pola tarde, porque o que fago é primeiro ver a clase e logo repasar o tema, porque me gusta máis ler leis cando xa se entendí. Comentei onte no último vlog, perdón, que tienen colpo ao micro, creo. E sigue sen funcionar, dixeron que a ver mañá. Se me estou desesperando un pouco, porque teño un par de temas que quero revisar, así que o obxectivo desta semana revisar eses dous temas, estudiarlos ben, interiorizar os coñecementos, porque a miña estrategia está sendo primeiro mirarme os que son máis curtiños e logo darlle os que son xa máis tochos, que me van levar tempo, pero como que necesito ver que avanzo. E se me quedo nun que é moi tocho, pois vou estar nese tema moito tempo, e despois o que vou facer é, cando colla temas grandes, pois cada certos días intercalar un máis chiquitín. Entón, o obxectivo da semana, 2 temas. Domingo vemos se o cumplen.
E agora son as 10. Non sei quen me está mandando mensaxes a estas horas. O que vou facer directamente, sin miramentos, vou estar un ratiño co querido na sala, vou levar o ordenador, non sei que está vendo, escoito cousas, pero non sei o que. Vou levar o ordenador porque quero empezar a editar os vlogs diariamente, así que espero que este vlog quede medio editado por lo menos hoxe, porque me din un atracón co vlog da semana pasada que non quero que se repita. Que difícil botarse crema no escote co micro aí. Bueno, ahora quito o micro e doulle ben. Mañá máis. Menudo madrugón, de verdade. Levántome sobre as 6, 6:30, hoxe era máis cerca das 6:30, como un pouco para non correr en xaxún, porque non me presta moito, e despertei de vez. E non ia ir, porque estaba tan dormida, tan cansa, que digo, que vou facer? Nada, tranqui. Se estás pensando en facer deporte pola mañá, diste, que dormida estou, ponte a facelo, que xa despertas de vez. Así que agora vou almorzar, porque senón costaba moito arrancar, e xa vou a traballar, que van ser as 8, e xa vai tocar. A verdade é que me encanta facer os directos en TikTok, máis faría, e hai veces que hai semanas que si me dá máis tempo facer algún máis de sorpresa. De normal fago os martes ás 8, porque así de paso que publico o vídeo, pois tamén o promociono un pouquiño. Alba estratega. E nada, simplemente fago mentres fago a cea ou a comida, e así tamén fago un 2x1. De paso que estou aquí, pois aproveito a estar de chachara ca xente. A verdade é que me gustou un montón. Así que, por hoxe, listo. Inde martes, mañá moito máis e moito mellor. E pola mañá, o que vas ver agora xa non vai ser correr. Mañá tócame estudiar. Así que o clip que vas ver agora será Alba, dormida, estudiando. Conseguirei, non? Ai, espero que sí, Alba do futuro. Xornada rematada, xa estou na casa. Quería haber grabado de camiño, pero chamei a miña nai, que está toda contenta, e pasouseme, non podo ca miña vida. Isto estará grabando, non? Porque me fai unhas perradas. Imos dar paseiño. Non sei moi ben que vou vestir, creo que isto. Debería facer unha ordenación deste armario en algún momento. Fai moito temperatura de fora, que tal? Ben? Estamos con unha temperatura espectacular. Teño que ordenar un día esta parte do armario, non? Porque teño así como un pouco de lío. Cada vez me topo aquí, pa. Aquí só teño a roupa de deporte, aquí teño a roupa interior. Pero teño un pouco de lío. O sea, teño un pouco mezclado. Entón non atopo camisetas, non sei cal vai con cal. Esta é que igual non me vai ben. Ai, que cansada estou. Creo que vou ir así, como esta parte de arriba.
e poño unha chaqueriña por riba, listo. Estou... Xa facía tempo que non estaba tan cansa. Non dormí moi ben hoxe. Teño que deitarme máis cedo, mentalizarme. Pero bueno, vamos dar paseño. Necesitaba parar. Estaba como mega cansa. Non sei moi ben describir os sentimentos. Pasan así de vez en cando que me saturo. Non é cansancio físico só, é saturación mental. E dixen, pois, marcho. Estive lendo máis gustosa, facía tempo que non me sentaba a ler, só a ler. Normalmente si leo cando vou para a cama, pero claro, cando vou para a cama normalmente, pois, damos sono, entón pouco leo, e agora puiden ler. Ademais que fai fresquiño, tiña que haber traído, aquí arriba xa non, pero aí na beiriña do mar, tiña que haber traído un xerseiciño ou algo. Como me gusta o verán galego, ese verán que precisas vir á praia cunha sudadera. En fin, listo. Vou para a casiña. A cea. Ai, seguir, que guai. Síntome super ben agora mesmo. Que ben. A veces simplemente hai que parar. Toque me dá a la cena aberta. E por que a temos aberta? Nos aquí, na cociña antigua, que cambiamos a principios deste ano, tiñamos un escurreplatos, pero o mueble por abaixo era cerrado. Entón, o que pasaba é que o deixábamos aberta a porta ou se acumulaba humedade dentro, de feito, o canto este do mueble estaba todo roto. E agora temos ese vicio. Pero, en teoría, este de Ikea, non sei se escoita o metal, non está cerrado por abaixo. Sempre deixamos aberto. Sobre todo, o meu querido. Cea preparadita. Creo que lle vou botar unhas aceitunas tamén. O que vou facer é que nos quedaban destas que sobraron de onte, que fixen outras fajitas, que a mí encantame así, a verdade. Así que vamos a poñer isto aquí 30 segundiños e xa imos a cear porque se acabou o día así rapidamente. Bueno, finalmente conseguín encauzar o día, pero de verdade, increíble. O cansa que estaba, non sei se era cansancio ou fatiga mental, non o teño claro, pero si estou máis relaxadiña para dormir ben, esta noite dormí bastante regular. Entón, mañá moito máis. Chao. Ui, xa acabou.
Tiven que vir de sorpresa a traballar presencial. Menos mal que me conectei un poquinho antes, que había un correo dun xefe que dixo que me quería ver hoxe pola fábrica. Entonces, por supuestísimo, se os xefes queren que veña, eu veño. E agora vou para casiña, que teño a reunión máis tarde, e así aproveito e xa estou na casa. Listo. Media xornada realizada. Cafeciña listo para mañá. Porque mañá teño que ir outra vez presencial, porque este xefe me dixo que tiña que ir. Temos aí un problemiña que solucionar. A min pareceme ben, A min ir para cousas útiles sempre ben. Ademais, está me axudando bastante, entón vou meter isto na neveira, porque así mañá xa o levo. É que senón cando me levanto non almorzo da casa. Despois sento-me ali un momentiño mentras leo os correitos, bebo o meu café, collo o meu kéfir e empezo a traballar tranquilamente. Vou fazer a cea. Estou un pouco alucinada porque a ver se non fago moito ruido. Vou coller máis cousas para deixar de facer ruido. Non faga ruido, chica. Pois resulta que me saen un montón de vídeos. É certo que eu chamolle estar no lado bo das redes sociais, que non me sae peña chunga, como eu lles chamo, pero a xente só é replicar o que fan mal os do outro lado das redes sociais. Entón, non o vou nomear. Ao mellor isto cando saia ou cando alguén o vexa non sabe o contexto, non pasa nada. A veces é mellor non sabelo. A mí a veces é decir, non creo que sea bo vivir na ignorancia, pero hai veces que se vive un pouco mellor. O malo é que é certo que non pode deixarse de replicar conductas deste estilo, porque aínda que esa persoa non vai a cambiar, entón eu non teño nada que decirlle, porque non creo nin que me vexa, pero sí, de cara ás persoas ás que podo chegar, sí facer certas reflexións. O caso foi que se puxo a poñerlle número a unha muller. Es mejor estar con un 6 que estar con unha tía buena que teña pensamento crítico. Señoro, por favor. Entón, independentemente de que no dixo, que me parece fatal, que ademais ten un altavoz enorme, porque hai de persoas que xa o ves vir, pero cando esta xente vive de que outra xente a vexa, e lle dé cartos, e lle dé tal, pois pareceme mal. Porque ademais a estos streamers e demais só de ver xente moi nova, iso quere dicir que van pensar que eses comentarios están ben. Iso quere dicir que imos a retroceder. E a min, claro, evidentemente, preocúpame, primeiro como muller e logo pois como persoa que lle gusta que todos e todas e todes poidamos convivir en sociedade, porque non nos facemos dano uns aos outros, tendo pensamento crítico ou vivindo a vida da nosa maneira. Entón, estou un pouco enfadada con ese tema, porque ademais é que de verdade que ten moito altavoz e a xente que eu sigo pois non fai máis que coller ese cacho de vídeo, poñelo e logo criticalo e digo, entendo, pero creo que se lle dá aínda máis viralidade e a él iso vaille ben, porque él iso é o que pensa. E que ti lle digas que é un machirulo, señoro, e que non fai máis que decir machistadas, e de verdade, a súa moza, é que eu ainda non lle enseñei o vídeo querido, pero digo, mira, como andas falando así, está mal. Sei que el non o fai. Hai que escoller con quen se está. Entón, a muller, a moza que a rapaza que está co señor oeste, de verdade. Non fai falla estar con alguén que te menosprecia. Porque ademais, ainda por riba, menospreciou, é dicir, dixo, prefiro estar con un 6 que non con unha tía buena, non sei que. Eu prefiro mil veces a miña moza que a esa. Pero, tío,
En fin, que me quedei volada, que non hai por onde collelo, non hai onde collelo. Entón, levo aquí esbardallando un cachazo. Ai, que desastre. Xa vou parar aquí. Estou preparando a cea, pero vou deixar, pero que non quería sair en pixama todos os días, no? No blog. Estásme condicionando a vida. Non, non pasa nada. Tampouco foi moi productiva esa carreira, a verdade. Decidín correr aquí polo barrio porque me daba como preguiza ir máis lonxe, pero mala idea. Alba, por favor, tira pa lá, que che leva, pois, o que che leve máis, pero sabes que vas a aproveitar moito mellor a carreira. O entreno, por favor. Vale? Bueno, despois de falarme a min mesma no vídeo, logo cando edite direi, ok? Graciñas por chegar ata aquí. Mañá xa é venres. E non sei que día se espera, verdade? Ah, listo, menudo día máis duro, en serio. Facía tempo que non traballaba con tantísima intensidade. Claro, foi unha presencial porque tiña que ver movidas ali. En paralelo tiña que conectarme a reunións para falar de outra cousa. Que non sei cantas cousas fixen ao mesmo tempo. Estou un pouco saturada. Imos ir para a aldea, ainda que eu prefería marchar mañá e quedar hasta domingo, pero a negociación co querido non funcionou. Porque é certo que os domingos aquí molan moito, porque xa estás aquí, para logo comezar luns e non andas a voltas. Entón agora vou apagar esta movida. Non sei se fichei, que sí, se fichei, non? Sí, fichei, sí. Está fichado. É que xusto acabei a reunión, fichei, e fun negociar co querido e agora vou apagar a movida. Vai a ser que alguén me escriba a estas horas, e a estas horas xa... É que son as 4:30, non está mal. Normalmente os vendres adoito acabar un pouquiño antes porque non adoito ter reunións, pero claro, me di este problema, pois tiña unha reunión agora para ver que todo estaba feito, en que punto estábamos e tal. Non se pode deixar avanzar os problemas pa diante, senón depois cómenos a merda. Bueno, luns e martes é festivo en Francia, así que a ser días tranquilos, ainda que vou ter que ir a presencial aínda así verificar que as cousas van como deben ir, para que logo non me como tal. Teño aquí unha cousa, vou apuntar para luns, que tiña que contestarlle a un compi, pero non me dou máis. O sea, o nivel de cansancio é real. Pero bueno, faime ilusión ir para a aldea. O fin de pasado non fomos porque facía un calor terrorífico. A ver como están as miñas plantas. Eu entendo que o aloe vera, as aloe veras, o romero e a lavanda a estar ben, pero as caléndulas van a estar regulinchi. Igual teño que buscar unha alternativa ás caléndulas, pero gustame un montón. O conto. Apagando. Apagando el equipo. Venres. Bueno, vou preparar as cousiñas. Poñémonos en ruta. Chegou a hora da verdade. Esas vistes que está ben, esta palmeira xa se foi, esta sí que está ben. Ai, isto é tan genial. Teño que sacar algunha erva. E as caléndulas. Tiqui, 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 teño que sacar ervas. É tan genial. E vou tamén traer, teño que cortar as lavandas que floreceron e agora hai que podalas.
Igual xa vou un pouco tarde, pero bueno. E logo teño que ver aquí, buah, este romero está grandioso. Que está chulísimo. Comprei no ano pasado en Portugal, nun viveiro. Está precioso, tío. Encántame. Este comprei tamén no mesmo sitio, pero claro, ten menos tempo porque comprei este ano. Teño que lle cortar estas partes que están máis mortas. A ver se me medra para este lado. Está chulísimo. Encántame. Pasa que estou hipercansa, eh? Creo que xa vou deixar para mañá pola mañá. Vou las peras. Peras, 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 que hai un montón de peras. Mira, uy, esta luz, non sei gravar, bueno, en fin, vaya pelitos. Temos la que podar ano que ven, que este ano non a podamos. E meto un pouco de medo. Estaba vendo se estaba grabando porque son un desastre. Cantas hai. Estas están un pouco tocaditas. Pero bueno, ano que ven temos lo que podar e as orches. E o naranxeiro ese, o pobre, está revivindo, pero malamente. Teño que lle botar aquí auga a isto, porque están que pide papas. Ai, que pena non vivir aquí. Pero bueno, de verdad non sei enfocarme, que hoxe estou moi cansa. Creo que o vlog de hoxe vai durar ata ahora mesmo. É que tive un día fatal no traballo, demasiado traballo. Mosca, ai, de verdad, xa empezamos. O que me deu unha alegría que non recordaba que deixar a mesa fora. Iso quere dicir que mañá vou almorzar aí. E pode ser que hoxe me senta aí tamén un pouco abertona. Ai, encantame sentarme aquí, pero desastre. Ai, aquí a idea é facer un banquiño. De feito, ves que hai como as madeiras aí mega xa... non podo máis, sí, vou deixar o bloque aquí. As madeiras na parede xa, porque a idea é poñer o bloque aquí e poñer unhas madeiriñas que teño aquí nesta casa. Pendentes de barnizar, pero nunca atopo un momento para facelo. E hoxe que estamos aquí estáse xenial. Vou descansar un pouco. Se hai clips despois disto, será que fixen algo, pero estou moi, moi cansa. De feito, non din ni sequera dormido no coche. Nivel cansancio xa extremo. Entón creo que me vou sentar a ler ou calquera cousa. Non o teño moi claro. Por se acaso, despídome aquí. Se a Alba de dentro dun pouco se atopa con un pouco máis de ansia, pois volvo a falar, senón xa mañá. É que estou hipercansa. Hai días, vale? E hoxe é un día que non podo. Sábado, acaba de entrar o querido por aquí, entonces eu quería gravar tranquila. Sin público. Que ven dormín. Que ven dormín. Échesme. Sempre durmo ben aquí. Todas as horiñas. Será a cama que temos, é moi cómoda, non se sabe. Non sei moi ben que vou facer agora, temos 2 ou 3 horiñas antes de marchar comer con meus pais. Podo facer algo aí fora. Temos pendente tamén pasar luz para a casa nova. Ti atreveste hoxe a eso? Temos pouco tempo para iso. Así que a ver que se me ocorre. Vou empezar a moverme, que a única maneira de que se me ocorran cousas para facer é andar por aí. Temos tantas, sabes? Temos tantas cousas para facer que a veces é difícil escoller.
todo glamour, vou podar aquí as lavanditas. Non teño tesoira apropiada, é outra cousa que vou ter que comprar en breve, pero estas flores que están pochas teño que llas sacar, porque senón vais a enfadar a lavandita, sabes? Para que logo medre estupendamente. Ai, encántame a lavanda. É a miña plantiña favorita. E pareceme fantástico que se dé aquí. Aguanta as xeadas como unha campeona. Non sei se coñecedes os campos estes de lavanda que hai por aí, por Castilla. Un día irei a velos. Non sei cuándo, pero un día irei. Outra cousa que tamén vou facer é reproducir lavanda. Porque, bueno, tendo... Para que vou comprar máis? Porque se me gustaría, creo que dixen algunha vez, non ter erva, o sea, non ter céspede, erva, bueno, isto é erva, xa sabemos, non? Pero non me gustaría ter todo o céspede, eu quero non ter que facer nada máis que disfrutar disto. Vou xirar un pouco a cámara para que me sigades vendo. Ahora vou a por esta, bueno, xa presumín de romero, non? Fua, está precioso, joder. Que me pode parecer máis bonito o romero. Bueno, vou a poñer a facer isto, que é importante, porque necesito que estas lavandas me sobrevivan e medren moitísimo, porque ti dirás, pero igual o plantaches como moi separado, non? É que, a ver, as lavandas cando medren, de feito tiven unhas que ao final metinas nunha maceta e morreron, mala idea ter cousas en maceta, sobre todo cando podes telas en terra, e que estaba dicindo, medran moitísimo, sabes, fan como unha cosita así redonda, e está enorme. Eu espero que todo medre o suficiente como para tocar uns cos outros, por eso lle deixei tantísimo espacio. Vou xerar isto. A ver, hop. Mira. Pasa que están xa pasadas, como podes ver, tiña que haberlas cortado antes. Pero, bueno, os polinizadores, as abelliñas, gustalles tamén así que todo glamour, E que penso... Está por aí o querido duchándose e eu grabando. Temos todo aberto. Non sei que ia decir con isto. Que quero deixar o pelo secar o aire, pero como acabo de sair da ducha, ainda está moi mollado e moléstame que me molle a espalda. Nota mental, vale? Comprarme unhas tixeiriñas de poda. Unhas tixeiriñas de poda pequeniñas para estas cositas, porque teño tixeirazas de poda, que ademais, creo que xa comentei unha vez, temos as cousas de difícil acceso. O sea, necesito, por favor, facer o garaxe, amañar a corte de abaixo onde temos o coaz, por favor, para ter as cousiñas máis accesibles. Esta non me vai quedar moi redonda, teño que admitir que non me vai a quedar moi redonda. Pero xa está. Vou sacar estas erviñas que ten a pobre, como se chama, esta caléndula, que me están sobrevivindo, cousa que me fantasea, porque xa as comprei outras veces e acaban secando as pobres cando fai moito calor. Iso que non precisan moita auga, por eso decidí poñelas. É que claro, entre o, como se chama? O romero e as lavandas, teña un color todo moi grisáceo, digo, vou meter color polo medio tamén, que é importante na vida ter color. Bueno, listo, que me quero ir. Vamos comer a casa dos meus pais, así que quero ir. Unhas tixeiras de cortar o pulpo, no, de verdad. Chulísima. Ai. Bo día de domingo. Onte non despedín o vlog porque chegamos a casa e puxémonos a ver unha peli. Dixen, bueno, cando acabe a peli despido o vlog, pero era 1:15.
Logo conto que tal a peli, que ahora teño un poquinho de presa. Teño querido esperando a que vamos a dar paseo. Así que paseillo. O que uns calcetins un pouco cómodos, porque iba a ir en sandalias, pero imos dar paseo longo. Sempre damos paseo longo o finde. E, entón, calcetins e zapatillitas, porque as sandalias que teño mancanme un poquito ese camiño moito tempo con elas. Fanme rozaduras. Entonces, mellor ir o seguro. Levo tempo utilizando estes calcetins. Cando se me foron rompendo os que tiña, pois aproveitei para cambiarlos por isto, porque creo que xa sabedes, ¿no? que utilizo calzado barefoot, entón complemento con que o calcetín tampouco me apreto os dedos, sino que sentido. Pero só compro cando vou rematando os outros, vale? Comprar por comprar, está mal. Esta semana conseguín o obxectivo de revisar 2 temas como pensaba. Certo é que estou un pouco de baixona cos temas que revisei, porque realmente a parte da Unión Europea non é tan claro que xusto caia o que estudiamos, entón como que estudiei, pero en plan, igual non cae. Ademais, a profe comentábanos que se temos outras cousas pendentes de estudiar, isto mellor deixalo, porque como non se sabe seguro que vai caer ou que non vai caer da Unión Europea, pois é mellor ir sempre a estudiar o concreto. Bueno, vale. Pero bueno, ben, alégrame de ter unha rutina de estudio. Ainda podría facelo un chisquiño mellor, pero tiven bastante traballo. Por exemplo, o ventres estiven agotadísima, creo que podedes ver o blog, que a nivel mental non din máis. Certo é que agora a final de mes vou ter vacacións, entón sí que vou poder dedicarlle o mellor non moito máis tempo, porque tamén pretendo facer cousiñas na aldea ou disfrutar co querido, pero a nivel mental seguro que vou estar moito mellor que intentando traballar, estudiar e todo o tempo. Pouco máis polo día de hoxe e por este vlog. Se alguén chegou ata aquí, agradecidísima. Espero que deixedes un comentario por aí e que te suscribas, porque simplemente dar un clic e a min pues, gusta un montón ir vendo cada día algunha escritora máis. E vemos no próximo vlog. Chao!